Hoxe comezou o novo curso. Hoxe ven un neno novo á clase. Este rapaz chámase Simón, dixo a mestra. Na clase hai 19 alumnos. Todos sentaron en parellas non sendo Simón, que quedou sen compañeiro e sentou só e calado. Chove que rolla. Acabaron as clases e os nenos volven contentos no autobús, cantando e xogando. En cada parada, todos os que van baixando teñen alguén que os agarde, o seu pai, a súa nai, o avó, a avoa ou algunha outra persoa. Espéranos coa merenda e co paraugas. Os nenos ñam ñam as súas merendas paparán e non se mollarán. Simón baixou na última parada. Deica mañá, rapaz, díxolle o chofer, pero non hai ninguén agardando a Simón, ninguén o espera coa merenda nin co paraugas, e as súas tripas fan cro cro e Simón vaise enchoupado, soíño e calado.